A primeira cuestión que teño que decir é que a Deputación de Pontevedra ten moi claro que temos que ser transparentes, que temos que ser obxectivos no reparto de recursos e que temos que ter un proxecto de transformación para a provincia. Nos investimos durante estes 6 anos no Salnés case 100 millóns de euros, exactamente 96.585.198 euros, que é o maior investimento feito nunca na comarca de Arousa e en cada un dos concellos na historia da Deputación. Cada ano vimos aumentando o plan concellos, que son esos recursos que respetan a autonomía local, que permite que cada concello decida libremente a que adica os recursos e que teñen suposto unha grandísima transformación en toda a provincia, particularmente en Arousa. E tamén quero recordar que nestes 6 anos temos posto en marcha varios plans extraordinarios, tamén con bases e con criterios claros, como foron o plan de Porrense e o plan de reequilibrio. Con estes 2 plans financiáronse 12 grandes obras no Salnés con cerca de unha inversión de 7 millóns de euros. A Deputación de Pontevedra ten estado presente en garantir todos os dereitos e todos os servicios que son competencia do mundo municipal, moitas veces tamén facendo frente a competencias que son da Xunta de Galicia, pero que, como non presta, as presta a Deputación de Pontevedra.